O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, inauguraba esta mañá o stand de Galicia en Fitur, acompañado do vicepresidente primeiro e conselleiro de Turismo, Alfonso Rueda, e coa presenza do alcalde de Madrid, José Luis Martínez Almeida, ademais doutras autoridades. Realizou un percorrido polas instalacións, nas que destaca unha simulación do Camiño de Santiago ou a réplica a tamaño real do famoso botafumeiro da Catedral, onde as autoridades non dubidaron en fotografarse. Unha evocación clara ao principal reclamo turístico este ano para atraer turistas a Galicia, como é o Xacobeo. Un año santo de año y medio, de muchísimas cosas que disfrutar, de muchísimas cosas que enseñar y de ser el escaparate Galicia de tantas cosas y de tanta gente que nos va a estar mirando. Tenemos una enorme oportunidad y tenemos, creo que, capacidad para volver a ser lo que era el turismo en Galicia, esa potencia enorme que seguía creciendo y que va a volver a hacerlo. Galicia es el mejor lugar del mundo y aquellos que todavía no lo saben es porque no han venido a Galicia. Por eso consideramos que el turismo es el motor económico de la nación más antigua del mundo, España. Y por eso consideramos que el turismo es la clave de la recuperación económica. Que mientras no recuperemos el turismo, que aporta el mayor porcentaje de PIB de todos los sectores económicos, mientras no recuperemos el turismo, que aporta el segundo sector más importante en términos de empleo, no volveremos otra vez a la recuperación económica que perdimos. Aproveitouse o acto para facer entrega tamén a Galicia do premio que Fitur e a revista Aire Libre lle concederon ao programa de desestacionalización da Xunta, Elixe Galicia, como a mellor produto de turismo activo. Tamén se achegou ata o stand de Galicia a ministra de Turismo, Reyes Maroto, facéndose a foto oficial xunto ao xa famoso botafumeiro.